Non se preocupe que a farmacéutica Tamar Troncoso acude na nosa axuda. Falábamos, facer exercicio físico, alimentarse moi ben. Exacto. Isto xa o sabemos. Eso é a base. Vale. Porque, claro, non podemos ir a esto se non facemos ben as cousas. Ten razón, hai que insistir sempre. Ai, eu son moi pesada con ese tema. Teño aquí aparte un aparato aquí para que provedes despois. Vale. Pero bueno, vamos a falar un pouco de suplementación se queredes. Sí, Vale. porque ás veces, pois, o que decíamos, non? Que no verán pasase un pouco, non se coida tanto, e despois o corpo resíntese. Claro, sobre todo... Entón, podemos axudar indo a que sexa un anaquiño, ademais dos vos hábitos? Claro, es que volver á normalidade outra vez, o que decía aquí unha persoa antes, rutinas eso é como un pouco facer bola. Entonces, que podemos ter? Podemos ter, por exemplo, suplementos que nos axuden a dar como unha chispa de energía. O sentido, a día de hoxe, moito traballase moito cas mitocondrias, que é como a fábrica de energía do noso corpo. Entonces, son suplementos que nos axudan a que esa mitocondria funcione moito máis. Entonces, vamos a notar como moita máis energía. Despois, en cambio, para o estrés temos adaptóxenos, que son suplementos que axudan a regular o cortisol, un pouco ese estrés de hai que levar aos nenos, hai que facer non sei que vamos como polos en cabeza, entonces axúdanos a controlar. Se estamos moi baixiños, súbenos, e se vamos como polos en cabeza, baixanos e póñenos en punto de equilibrio. Esa? Exacto. Vale. Non sei moi ben por onde están, pero... Falan moito de xalea real, de magnesio. Aquí, en que nos axuda o magnesio? Puf, o magnesio eu sempre digo que é como o perexil. Está en todo, porque axuda a obtención de energía. Se o tomamos pola mañá, o que vamos a notar é que temos moita máis energía porque traballa precisamente na mitocondria, na obtención de energía. Pero pola noite axúdanos a relajar, a dormir. E tamén axuda a que a vitamina D, que todos estamos moi preocupados, se absorba, se transporte e se active. Toma. Entón, sirve para todo. Sí. Claro, o magnesio está en moitos alimentos. Sí. Por unha exemplo, banda, non? Por exemplo, a froita, os froitos secos... Pero temos un problema a veces. Sí que é certo que a día de hoxe os cultivos que nos comemos, a fruta que chega hasta nosotros, pois non soe madurar nos árboles, madura en cámaras. Claro, os terrenos xa non teñen tanto magnesio, sobre todo aquí en España. Entonces, a froita chega con cantidades un pouquiño máis baixas de magnesio. Claro, pero como Legumes, sabemos que non claro. fai falta magnesio? Por exemplo, o que falábamos antes, o típico tic que temos no ollo que dices, ai, eu estos 4 días que levo empezar a traballar o levo fatal. Pois ese tic, por exemplo, é un síntoma de que pode haber unha falta de magnesio. Ou de estrés. Exacto. Calambres, cando se che sube así tes calambres nas O pernas... xemelgo, Eso é ou os má. dedos dos pés que quedan así Así que medio quedan- atrofiados. E que doe, que temor. Moitísimo. Pois é unha falta de magnesio clara, aí sí que poderíamos tomar magnesio. Que máis? Por exemplo, cando temos moito estrés, costanos dormir, porque o magnesio tamén axuda a crear melatonina, que é a hormona de dormir. Eso tamén pode ser unha falta de magnesio. Entón, imos á farmacia e pedimos algo que teña magnesio, algunha pastilla, algún Claro, suplemento. es que o mundo magnesio... É moi grande, un por eso mundo. digo que como temos que Claro, pedilo. primeiro que hai moitos tipos, porque hai xente que te di, pois eu non podo tomar pastillas, eu non podo tomar polvos, pois sí que é certo que temos de todos os tipos, en formas, xente que quera cápsulas, xente que quera efervescente, pero dentro dos magnesios temos óxido de magnesio, citrato de magnesio, bisglicinato de magnesio, e según as necesidades que teñamos, pois quizás o farmacéutico pode recomendarche mellor un que outro. O podemos ir ao médico previamente para que nos diga que nos falta, non? A ver, sí que é certo que o magnesio non é unha cousa que a non ser que o médico o solicite, pois se soa pedir unha analítica normal. Sí que é un parámetro pois un pouco máis que hai que pedilo, se hai un problema, ou se o médico ve que hai unha patología. Máis que nada para que non chegue todo o mundo ao médico a pedir unha analítica e desbordemos a seguridade social. No, e que dicimos que ten moitas propiedades moi boas, pero tampouco non tolemos e a xente a comezar a tomar magnesio a paladas, non? Non, claro. Claro, efectivamente, todo con certo control. Por Moi ben, pois, entón, exercicio físico. Boa alimentación, iso que non falte nunca. Pero ademais sí que podemos acudir á farmacia porque hai certos suplementos. Sí, podemos falar cos farmacéuticos e dicir, oi, a min pásame isto, pásame outro, e nos daredes certas cosas que nos axuden. Exacto. Pero unha pequena axuda. Exacto, a base hai que poñela, porque se non temos, ao final, temos que pensar que o músculo é o que tamén axuda ao cerebro a dar mensajes de relax, calma, entonces a alimentación é superimportante, non temos que meter o magnesio e todas estas cousas só en suplementación, importantemente lo que a alimentación, anacardos, as noces do Brasil, Claro que sí. entonces...
Pois nada, pois xa sabemos que estamos nestas datas, que igual non fai falta pois un porronciño máis. Imos falar hoxe da sarcopenia. Que é, Tamar, a sarcopenia? Pois a sarcopenia é a pérdida de músculo. A mala noticia é que a partir dos 35, de maneira natural, perdemos músculos. Todos. E as mulleres, por 2. Entonces sí que Por qué? Por qué? Porque pasamos como, chámase a unha parte anabólica, o sea, noso corpo empeza a destruir músculo de por sí, e as mulleres o baixar os estrógenos moitísimo máis. Vale. Claro, eso ao final é moi importante, temos que pensar que os músculos son en donde están as nosas fábricas de energía, entonces, se non hai músculo, non hai fábricas de energía. Entón, perdemos cos anos, perdemos masa muscular por diferentes factores. Exacto. E, bueno, pois digamos que padecen a sarcopenia máis as mulleres. Sí. Vale. Non sei cando algo nos debe de alarmar. A ver, eu sempre explico que os músculos teñen 2 tipos de fibras, as fibras tipo 1, que son as que traballamos cando camiñamos, eso generalmente o facemos ao longo da toda a vida, pero as fibras tipo 2 son as de impulso, levantarnos, esas, claro, se fallan, pois é máis complicado ao final dos anos, porque é máis fácil que caigas, que non te podas subir unhas escaleiras, entonces esas son as que temos que traballar, esas non se traballan camiñando, traballase con ejercicio. Vale, moi ben. Precisamente por iso, pois tamén, digamos que cada vez se recomenda máis os exercicios de forza, por todo cando nos vamos facendo un pouco maiores. Imos facer unha proba, teño que ir por unha cadeira aí, fai nos falta unha cadeira, non? Sí. Imos facer unha proba, a ver, Noa, como vamos de... Como vou eu, non? Tú Porque, estás fatal, claro. tú estás aquí na farmacia e estás a morrer. Onde poñemos Bueno, que aquí? estou fatal. ¿Así? A ver, Veña, vale. séntate aí, Mira, Noa. nesta proba o que vamos a ver é precisamente as fibras de tipo 2, esa forza que tes que chamase forza rápida, que é levantarse. Entonces, temos que medir 15 Vas a segundos. quitar a cadeira ou non? Non, tens que levantarte e sentarte 5 veces o máis rápido posible. O que non temos é un cronómetro, non sei se tes reloj. Teño eu, non te preocupes, teño aquí no teléfono. Veña. A ver se o das feito en 15 segundos. Se non, a cousa pinta máis. Hai xa que, che en digo. 15 segundos hai que contabilizar cantas veces nos levantamos da cadeira Sé enérgicamente. capaz de facelo Veña, vou. 5 veces. 5 veces. Teño que Podemos dicir facer na que estou casa. un pouco resfriada. Sen apoyarte. Podes Teño un facer na pouco casa, de pero tos, ollo cos mareos. Entón, igual o fago un Exacto. pouco peor. Claro. No, Yo- que, Juan, estou un pouco resfriada, teño un pouco de tos, igual o fago peor por iso, non porque este... Excusiñas, excusiñas. Oh, chama dun médico que non vamos, Non, non vou, sabemos vou. se vai pasar o bloque este de Cantas contigo. veces? 5. 5. Vale. O tempo comeza xa. Van 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8... Eran 5, Eran 5. 5. Ah, bueno, pero que ainda imos polo segundo Como se nota que non 15 estás a agora. repetir. Aí está. Claro, se unha persona... Ven? Eso temos que Ben, aplaudir e todo, Pero se unha persona non é capaz de facelo, a xente Sí. maior generalmente non é capaz de facelo ninguna vez. Aí temos un problema serio e simplemente entrenando, pero entrenos super sencilliños, o sea, podemos mellorar moito ese músculo, eso vai mellorar moitísimo a calidade de vida, descender a dependencia, entonces eso é moi importante. E sobre todo que vamos a aumentar o noso metabolismo basal, que é o que quema o noso corpo sen facer nada, respirando. Eso é maravilla. Podo estar tranquila polo momento, non? Polo momento. Este veiche tocar a ti. Ah, A mí. mira, moi ben. Que hai que facer aí? É para avaliar como está a nosa, digamos, o noso tono muscular. Claro, este é un dinamómetro e o que vemos é a calidade dos músculos, por decirlo de alguna maneira. Hombre, eu O que creo vemos- que xa co que ves xa non che fai falta un No, dinamómetro. Vamos a ver que No, o no, aparato. O que vamos a ver é a forza de agarre, entonces é coller así e o máis forte que podas, de golpe, apretar aquí. Entonces vamos a ver canto está o músculo aí de ben. A ver, que hai que facer? Ai, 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 Isto... Os que facemos a compra a diario e cargamos. Dende aquí abaixo hai que apretar de golpe. Sí, Cando ti me digas. sí, o máis forte cando queiras. E xa, soltar. Aquí marca 56,1. Si tedes por aí. Aí, que nos quere decir isto? Ti eres o que levas as patacas a casa e o leite, porque eso está moi ben por encima, en homes por encima de 30. Estaría ben. Estaría ben. E estas probas pode facer calquera, non sei se hai en Ai, todas eu as quero farmacias. probar, eu quero probar. Pero se podería Eu quero facer... probar, sí. Se podería facer na farmacia. Sí, o sea, generalmente sí que é unha proba que se fai nas farmacias. Claro, sí que é certo que parece unha tontería, pero a ver que medida nos dá. 25. Ah, tú non estás fatal. Fatal, isto é No, pouquísimo. está A ver, en ahora mulleres mismo. sí que é certo que a medida é menor, pero sí que cando vemos isto,
eu sempre digo, non é alarmarse, é dicir, bueno, pois temos que poñernos a traballar, facer exercicio, porque é moi importante o exercicio de Pero forza. que teño que facer? Facer pesas, non? Exacto. Eso preparar os papeles do Luis Pena. Acabo de desapuntarme do gimnasio. O sea, que teño que volver a apuntar. Pero é coller na casa un par de estas e xa está. Trae, pois mira, mentres falades... Aparte vanche con roupa e todo, mira que mona. mentres falades, aí está. Que É dicir, vergoña. Tamar, eu creo que, en resumo, debemos estar atentos a perda de masa muscular, que se denomina sarcopenia, sobre todo cando temos idades avanzadas. Eu creo que hai que convidar a xente que, bueno, que ainda que teñamos unha vida activa, que hai que preocuparse un pouco por facer exercicios de forza, non? No que gañemos masa muscular, que ao fin e ao cabo sempre digo que somos como un edificio, empeza a fallar un pouco o andamio e hai que fortalecerse. Claro, sobre todo que damos moita importancia hasta ahora ao exercicio cardiovascular, que era o que protexía o corazón, e a día de hoxe veuse que é moito máis importante, non moito máis, senón que é moi importante traballar o músculo. E as mulleres de cara a menopausa, moito máis, non? Sí, pero é porque ao baixar os estrógenos o músculo é como que non se desaparece por días. Claro. Eso é un peligro. Moi ben, Tamar, pois só con falar contigo xa temos máis enerxía para Pois esta sí. volta ao curso de setembro. Grazas, Sí. Tamar. Moitas gracias. Moitísimas grazas. Facemos unha pequena